Preto de 200 comensais asistiron este sábado á cea benéfica da Xunta Local de Por Todos Son da Asociación Española de Loita contra o Cancro, que se celebrou nas instalacións do Real Club Náutico de Portosín. De éxito pódese cualificar a primeira cea benéfica organizada pola recentemente constituída Xunta Local de Por Todos Son da Asociación Española de Loita contra o Cancro, coa finalidade de recadar fondos que poidan permitir avances científicos na procura de tratamentos médicos que palíen unha das maiores enfermidades actuais do ser humano. Preto de 200 comensais asistiron este sábado a gala que se celebrou nas instalacións do Real Club Náutico de Portosín, colaborador da entidade sonense xunto a concesionaria na xestión do restaurante, que colgou o cartel de completo en resposta á petición social promovida desde a propia Asociación Española de Por Todos Son, presidida por María José Torres Calo. O alcalde de Por Todos Son, Luis Ojo Pouso, o xefe de Servizo de Oncoloxía do CHUR, Rafael López, o vicepresidente da Asociación de Santiago de Compostela, Antonio Guerrero, e o presidente e o comodoro do Náutico, Jorge Arán e Fernando González, respectivamente, foron os anfitrións desta primeira convocatoria que estivo presentada e animada polo televisivo Juan Fuentes, habitual na programación da TVG, que lle puxo a nota de cor a noite con sorteos de produtos, doazóns dunha boa parte do sector industrial de Ousón e de empresas de outras zonas de Galicia. Por unha banda, Rafael López sinalou que o cancro é unha enfermidade que afecta a todos en maior ou menor medida e destacou que a solución pasa pola colaboración entre todos. A solución pasa porque todos nos concencemos, primeiro que todos nos concencemos de que este problema hai que enfrentarse a él con todas as ferramentas que teñamos ou con todas as armas que teñamos. Que unha das armas é a colaboración entre todos para axudar aos nosos semexantes e para invertir máis en investigación. As outras armas son convencer a toda a sociedade de que isto pode ser solución. E iso que faen estas mulleres e estes homens da Asociación Española contra o Cancro. Empezou sendo unha asociación que se dedicaba a axudaros unha axuda humanitaria, a axudaros os que non tiñan. Foron os primeiros que puxeron tratamentos contra o cancro en España. Foron evolucionando agora e son a maior fonte de cartos para investigación contra o cancro. Igualmente, o rexedor sonense Luis Ojo agradeceu e felicitou os organizadores do evento e fixo fincapé tamén no importante da colaboración entre todas as partes. Non podo dicir máis que parabéns. Parabéns a María, parabéns a toda a directiva e parabéns a toda a xente que estamos apostando e todos con un poquinho que estamos facendo, aportando cousiñas, pois, comprando unha rifa, estando aquí, apoiándonos entre todos, porque acabo de dicir o doutor, a todos nos toca sempre a quen temos unha persona ao lado que padece esta enfermedad. Eu creo que tamén é moi importante axudarnos, axudarnos no sentido de o apoio, a colaboración económica, pero o máis importante é estar ao lado desa persona que en un momento está sofrindo, a mí tamén me toca na familia, o máis importante é iso, o apoio que se lle pode dar. Gracias a todos pola aportación que estades facendo e o apoio a esta directiva que é magnífica e que isto non fixo máis que empezar. Moitas gracias.